A Conselleira de Infraestructuras e Vivenda Etel Vázquez avanzou hoxe a execución dunha senda peonil na travesía de Orro destinada a incrementar a seguridade viaria na zona. Así o dixo a Conselleira de Infraestructuras na xuntanza de traballo que hoxe mantivo co alcalde de Noia, Santiago Freire, e outros membros da corporación coa fin de establecer canles de colaboración en beneficio dos veciños da vila. O alcalde do municipio avanzaba semana pasada a intención da xunta de acondicionar o lugar e mellorar a súa iluminación. A mellora da eficiencia enerxética e da iluminación e do lomeado público e facendo referencia a aspectos tan importantes como é pois que nas vindeiras datas poñerá en servicio a iluminación da rotonda de horro, unha iluminación de unha rotonda que, coa, que a mellora da seguridade vial que se plantexa nesa zona pois posibilitará que os usuarios eh, de esa vía e tamén os veciños dese de entorno pues, vexan mellorada as súas condicións e plantexase eh, tamén unha mellora na intersección do cruce da Barquiña e eh, mellora que foi tratada xa co eh, presidente do, do ente da Xencia Galega de Infraestructuras con Paco Menéndez na cual eh, se plantexa unha mellora na intersección en, con, resolta a través de un carril de espera central que mellorará a seguridade vial e ao mesmo tempo posibilitará unha incorporación en condicións de seguridade e para falar tamén sobre algún destos aspectos está prevista nas vindeiras datas unha visita da Conselleira de Infraestructuras de Telvázquez que previsiblemente será ao longo da vindeira semana. Vázquez explicou que se trata dun itinerario peonil que na súa primeira fase terá uns 400 metros e proporcionará maior seguridade viaria aos veciños da vila, grazas ao investimento de máis de 60.000 euros por parte do goberno galego. Nesta reunión, a conselleira tamén avanzou a execución dun carril central no cruce da Barquiña no acceso ao centro comercial co propósito de incrementar a seguridade viaria. Ademais, a titular de infraestructuras tamén lle manifestou ao rexedor de Noia o compromiso do seu departamento para continuar avanzando no proxecto da nova estrada que comunicará ao leste da vila de Noia-Porto Bravo en Lousame co enlazo de Sampaio do corredor que chega a Tabrión e Santiago.